Un total de 15 hombres y mujeres están realizando estos meses trabajos forestales por los montes periurbanos de Vigo. Se trata dun proyecto impulsado por la Xunta junto a la Mancomunidad de Montes, con formación tanto teórica como práctica, con el objetivo de prevenir incendios, el control de plantas invasoras y preparar el terreno. Precisamente este miércoles estaban adecuando el Monte Alba para acoger su romería del sábado. Con moitas necesidades, basicamente o uso social do monte é terrible. Temos 200.000 visitantes ano, que casi nada, e a verdade é que este tipo de convenio pois nos permite pois xestionar ese uso social, eses sendeiros, nos permite erradicar invasoras como acacia e eucalipto e nos permite facer prevención de incendios. Para que no vuelva a ocurrir lo del 2017, cuando ardieron un tercio de los montes de Vigo. Por eso el trabajo previo de formación es vital. Entre ellos, también usan la aplicación de la Xunta Lume para avisar de conatos de incendios, además de plantarle cara a las plantas invasoras. As comunidades de montes lle consumen moitos recursos que é a acacia negra. Veredes que parte do traballo que se está facendo aquí na comunidade de montes de Valladares, que despois dos incendios además brota de unha maneira brutal, é como eliminamos esa masa, porque además esa masa se xunta co tema da prevención de incendios. É moi combustible e chegado o momento sería un grave problema, ¿no? Por eso esta formación experiencial se extenderá hasta febrero. E ao mesmo tempo de traballar, pois adquiren esa formación mediante a actuación neses espacios. Entonces, bueno, a idea é visibilizar todas as actuacións que se están a facer neste obradoiro experiencial e que estamos a traballar durante os meses de bueno, acabamos de firmar ahora prácticamente fai 2 meses, e vanse desenvolver as actuacións hasta febreiro do 27. Y seguir actuando tanto en control de incendios como en especies invasoras y adecuar los espacios recreativos de los montes de Vigo.